Bueno, vamos comezar, vamos ser breves, a roda de prensa esta, que vai ser un pouco, non queremos roubarnos demasiado tempo. Convocámosla hoxe a apenas 5 días, non, do arranque da campaña, pois eso, como estamos aí nese punto intermedio para dúas cousas, non? Primeiro facer a valoración do que foi esta pre-campaña das eleccións municipais e despois tamén para presentar dúas liñas, non, ou dúas ideas de cara ao proceso que comenzará o 22 xoves pola noite, non? A primeira, facer unha valoración moi positiva do que foi esta pre-campaña de eleccións municipais para o BNG na comarca, non? E recalco o da comarca porque o BNG apostou sempre, e nesta campaña de eleccións municipais tamén, por comarca, por facer comarca e por transmitir esa imaxe de unidade que eu creo que tan falta nos fai en momentos complexos para os concellos, non? O BNG apostou pola comarca e notouse na aposta conxunta que fixemos presentando un programa comarcal como a única forza política, non, que presentou esas ideas forza para todos os concellos da comarca. Esa imaxe de unidade vendeuse e transmitiuse na foto de familia que fixemos, non, todos os candidatos da comarca, que fomos o único forza política que reivindicou e que segue a reivindicar sempre, non, a unión da comarca de Bergantiños, e esa imaxe de comarca reivindicouse en cada un dos actos do BNG de Bergantiños, non. Fixemos unha campaña coordinada, arrancamos o 10 de marzo, non, a pre-campaña das municipais en Carballo. O 18 presentamos a candidatura de Malpica de Bergantiños, o 25 presentamos a da Racha, o 1 de abril presentamos a de Laxe, o 8 de abril a de Ponteceso, o 15 a de Coristanco e o 29 onte a de Cabana de Bergantiños, semana a semana, de forma planificada, de forma organizada, como o BNG de Bergantiños, apoiándonos mutuamente, porque todos os actos de presentación de todos os candidatos da comarca estiveron respaldados polos compañeros e compañeras da comarca, non? Porque para a nosa comarca non é unha idea vacía, sino que é un objetivo en sí mismo, non? E queremos tamén trasladar que saímos ilusionados desta pre-campaña porque creemos que contamos coa forza da xente, non? Xa o dixemos no seu día, cando fixemos aquela foto de familia, son as candidaturas máis fortes da historia do BNG de Bergantiños. 150 persoas integran as candidaturas dos 7 concellos da comarca de Bergantiños, máis xente que nunca na historia da nosa organización nesta comarca, non? Temos máis forza da que nunca tivemos e partimos con máis ilusión quizáis da que nunca, non? Incorporamos moita xente a esta aventura e confiamos en que se irá ben. Unha forza que tamén se transmite nos nosos actos políticos, non? Onte concluíamos a pre-campaña en Cabana de Bergantiños enchendo o local social de Neaño, non? Un local que estivo ateigado na presentación da candidatura de Cabana de Bergantiños, como estiveron todos os actos dos 6 concellos anteriores da comarca, non? Os 7 actos de pre-campaña, os 7 actos de presentación de candidatura que rebordaron ilusión, forza e ganas para este proceso, non? Por iso saímos, como digo, con toda a ambición, con toda a ilusión do mundo para este proceso de eleccións municipais. Queremos trasladar, como rezo ao noso lema de campaña, que está colgado aí fora, aquí detrás, a verdade que non o temos, dúas ideas forzas, non? A primeira que hai alternativa. Hai alternativa á política do PP, do PSOE, hai unha alternativa distinta nacida da xente e nacida do país e que pode facer unha política distinta, non? Como estamos a demostrar tamén ali onde gobernamos, ali onde os nosos gobernantes son tremendamente ben valorados, como é o caso de Carballo. E segundo, non? Que incluso neste escenario de complicacións para as administracións locais, queremos trasladar que nos concellos tamén hai futuro. Hai futuro porque hai BNG, pero hai futuro nos concellos, incluso en unha situación tan adversa como esta, non? O BNG presenta estas eleccións municipais sen ningún límite, sen ningún teito, non? Somos a segunda forza electoral na comarca de Bergantiños, fai 4 anos conseguimos os mellores resultados da nosa historia, conseguimos reforzar a alcaldía do Concello de Carballo, conseguimos por primeiro na nosa historia termos un deputado provincial na Deputación da Coruña e nas eleccións municipais de 2011 imos a por todas. Non nos poñemos teito, o noso objetivo é medrar en todos e cada un dos concellos da comarca e coa ilusión e coa forza que nos transmitiu a xente nesta pre-campaña estamos seguros de que así será. Hoxe presentamos tamén, entregouse-vos por aí, non? Un planning da pre-campaña, bueno, da campaña electoral do BNG de Bergantiños, unha campaña que tamén será moi intensa, con máis de 60 actos no conxunto da campaña nos 7 concellos da comarca, con varios actos todos os días da semana. Ainda falta algún por aí por cambiar e algún que sempre se moverá, porque sempre hai cambios de última hora, non? Por diversas circunstancias, pero máis de 60 actos
para chegar a todos e cada un dos currunchos desta comarca. Nos dicíamos na presentación das nosas candidaturas que cada vez chegamos a máis sitio, temos máis xente e cada vez chegamos a máis territorio. O 75% das parroquias do territorio da comarca de Bergantiños están representadas nas nosas candidaturas. Con esta campaña electoral chegaremos tamén a todos e cada un dos vecinos e vecinas da comarca de Bergantiños para transmitir precisamente que hai BNG, que hai alternativa e que hai futuro. A campaña, como sabedes, por suposto, comezará o día na madrugada do 5 ou 6 de maio coa pegada de cartéis, arrincará o día 6 de maio con actos en Imende, Paiosaco ou Tella. O día 7 de maio teremos un primeiro acto de carácter comarcal sobre políticas de mocidade, que será en Neaño, no Concello de Cabana de Bergantiños. Precisamente facémoslo ali, non por acaso, porque en Cabana de Bergantiños presentamos o candidato máis novo da comarca, que é o compañeiro David Cancela. Ali faremos un acto sobre políticas de mocidade e desenvolveremos, como digo, durante os 15 días da campaña, unha intensa campaña electoral, parroquia a parroquia, porta por porta, para transmitir a nosa mensaxe á veciñanza. Unha campaña que pechará en 2 días moi intensos, que serán o día 19 de maio, xoves, que teremos o acto quizáis máis relevante da comarca, o acto central da candidatura do BNG de Carballo, que será o 19 de maio, como digo, ás 9 da noite, no Pazo da Cultura, no que contaremos coa presencia de Francisco Jorquera, deputado portavoz do BNG no Congreso, e un último día, o venres 20 de maio, que teremos o acto de peche de campaña en 3 concellos nos que tamén, como no resto, partimos con todas as expectativas, que son os concellos de Ponteceso, Laxe e Malpica de Bergantiños, que reservaron o seu acto central para o último día, porque queremos efectivamente acabar a campaña con toda a ilusión e con toda a forza. Estas eran así un pouco as 2 ideas que queríamos trasladaros. Se queredes fazer unha